Ola, que tal? Como están? Benvidos un día máis ofaladoiro. Comezamos, como facemos sempre, con saúdos a todos os que seguen a nosa tertulia a través de correo, televisión, a través de Radio Oradeiro e a través do canal 27 de Barbanza. Os ímos a empezar falando da situación dos tres aeroportos galegos, perden pasaxeiros por enriba da Media Estatal, un asunto que se abordaba onte nunha reunión celebrada en Santiago na que estiveron representantes do goberno central, da Xunta e os alcaldes da Coruña, de Santiago e de Vigo. Diciouse o vicepresidente Rueda que si sí ou si sí, hai que coordinarse hai que deixar a un lado os localismos, pero o alcalde de Vigo insiste en que non vai haber acordo se a xunta mantén as axudas que lle dá a la vacolla. Ese será o noso primeiro asunto. Un día máis toca falar tamén dos chamados papéis de Bárcenas. O xuiz da Audiencia Nacional Pablo Ruz interroga esta semana a nove políticos e expolíticos do PP en relación co sobresoldos que percibiron do partido, en relación tamén co suposto diñeiro negro da formación. E hoxe o diario El País publica que a trama Gürtel pagou unha parte dos gastos da boda da filla de José María Aznar. Falaremos dese asunto nunha xornada na que segue a haber moitísimas reaccións a lei BERT, a lei de reforma educativa, en a que tamén se segue a especular sobre eh, quen será o próximo secretario xeral do PSOE, quen sustituirá a Rubalcaba. Non toca agora falar de primarias, pero sí que hai dous candidatos máis ou menos posicionados, Eduardo Madina e Pachi López. Hoxe están connosco o empresario Rafael Cuiña. Ora, Rafa, Olvas. benvido un día máis. E os xornalistas María Méndez. Hola, María, que tal? E xos Antonio Perozo, que tal, Perozo? Moi ben. Benvido tamén. Bueno, pois pues, ximos empezando, eh, empezar eh, falando do máis próximo, a guerra localista eh, pola política aeroportuaria, polas axudas que reciben os aeroportos de Vigo, de Santiago e da Coruña, un tema que ven de bello e que volve de cando embeza a esta mesa, e un tema que centraba unha reunión que se celebrou onte en Santiago con representantes pois, das tres administracións, tratase de ver cal é a mellor política aeroportuaria e como se pode competir ca terminal de de Oporto que é a que máis nos prexudica a A receita é máis coordinación, que é algo en do que se fala moito, pero o que nunca se se chega e logo se verá como se reparten as subvencións e as axudas. E aí é onde xurde o problema, porque digo ao alcalde de Vigo que o primeiro é que a Xunta paralice esas subvencións que lle dá o aeroporto de Lavacolla e que di el que son unha campaña de acoso mediático a a Peinador. Bueno, hoxe chegaba a resposta do alcalde compostelán imos escoitar o que dicía Ángel Currás e logo entramos xa en Tertulia. Nadie duda de que Lavacolla é o aeropuerto central de Galicia, é o destino principal de Galicia e llevar o nome de Compostela por todo o mundo é llevar o nome de Galicia. Por tanto, que a nadie le quepa duda, ¿eh? tampouco ao señor Caballero, que eu creo que non le cabe duda de que la Lavacolla é o aeropuerto eh, máis importante de Galicia e que, además, Por otra parte, es el aeropuerto que eligen las compañías internacionales para volar a Galicia, no a Compostela, a Galicia. Y esto también debe de quedar claro, puesto que los pasajeros que han llegado hoy, estoy seguro que van a ir a Vigo y que van a ir a La Coruña y por supuesto a Lugo y Orens. Bueno, a Lugo Ourense non sei, non sei eu, se chegarán. Bueno, en todo caso, son palabras do alcalde de Santiago que podría ter dito pois, un alcalde de Santiago de hai 10 anos ou hai 20 anos, porque estamos, en definitivo, falando sempre do mesmo, non? E supoño que pois, a consecuencia lógica de ter tres aeroportos, non sei, pero, to, sí, que vamos, pensas ti? Hai unha cosa que acaba de decir Currás que é certa, non? O 85% do turismo que entra en Galicia entra por Santiago de Compostela. Isto quere dicir que Santiago de Compostela é o Hai máis en turística ano 92, principal de de Galicia. Eso é indiscutible. Pero o que si sí é discutible é que a situación dos aeroportos teña que ser unha cuestión coordinada. Depende de que coordinación. Eu creo que aquí falla unha base elemental e importante e falla a política turística e a política industrial. Es decir, os tres aeroportos teñen un perfil diferente cada un. E se os tres aeroportos van a estar loitando polo turismo exclusivamente e non se fala do da cuestión industrial ou da da cuestión eh turística como en mm, unha cuestión empresarial, unha cuestión política de base, é absurdo. Absolutamente absurdo discutir a quen lle damos axudas ou non axudas e tal, porque non é certo que o aeroporto de La Bacolla tibera tivera máis axudas da Xunta que os outros aeroportos. Os outros aeroportos tiveron axudas incluso dos seus propios concellos, cosa que non tivo o aeroporto de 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 na época de, de Gerardo Estevez a, hasta, hasta Bugallo. Non sei agora exactamente como está loitote, agora está. E, están... e, e tampouco se so vai facer, segundo o no goberno local. por lo, por lo tanto, mm, eh a cuestión non é unha cuestión de simplemente de política de axudas. Aquí hubo unha política de turismo en Santiago de Compostela dende o ano 92 que funcionou. Aquí tivemos a sorte de ter eh, unha política turística que eh, fixo que Santiago se fixera atractivo e xo aeroporto se fixera atractivo para as líneas de, de, ba de Baixo Costa. E aquí tivemos a sorte de ter ideas que non se tiveron nosotros, nos, nas outras localidades. Entón, eu creo que non é unha cuestión de localismo. Creo que agora mesmo é unha cuestión de localismo porque hai unha, unha falta absoluta de ideas e de propostas por parte de ninguno de porque es evidente. Si é evidente que un via... levar un bi turístico a Vigo o a Coruña costa máis cartos que traerlo a Santiago de Compostela. Entón, hai que empezar por la política turística e por la política industrial, porque a mellor aeroporto de de, de Vigo é un gran aeroporto que tiña que ter unas cuestións industriales importantes que non ten o o de la vacolla, que o tenía que ser o centro logístico de, de, de Zara, o sea, de Inditex, e non Zaragoza. Albedro, queres decir? Digo, Albedro, perdón, e uh -huh. non Zaragoza. Son cuestiones as que habría que falar e as que habría que, que mirar desde outra perspectiva diferente a quen lle dou uns cartos, a quen lle dou uns cartiños. A ver, no. María, Como principio xeral está moi ben, pero tens que tes que coñecer algo fundamental que o centro logístico de Inditex está en Zaragoza, non é o problema que se trasladou o centro logístico a Galicia porque si a empresa decidiu Por que se trasladou por, por, proxi por proximidade a Europa, por proximidade, ah, a... no. si, sí, si, sí, si, sí. sí, ten ten porque fundamentos u... logísticos moi importantes, si home xe de hubo... transportes de carretera, etc, etc Non é unha cuestión baladí, pero bueno, non vamos a falar agora de cal foi a estrategia empresarial de Inditex para establecerse de en Zaragoza. En de, da, caso, e da Xunta no Momento. En calquer, en calquer caso, o que o, de principio o que xa había que decir é que evidentemente con 3 millóns casi de habitantes en unha comunidade autónoma, tres aeroportos é en estos eh, momentos unha absoluta, eh, en fin, eh, aberración, por non decir outra cousa. É verdade que as instalacións están feitas, é verdade que ademais foron sometidas nos últimos anos a unhas ampliacións de tipo faraónico que non tiñan e carecen de sentido ningún, tendo en conta xa o tráfico que tiñan, ou xa non había grandes potencialidades de crecemento para xustificar esas inversións. Por tanto, en fin, digamos que foi un derroche máis. Fixeronse, É verdade, agora habrá que aproveitarla. Eu teño moi pouca de verdade esperanza en esta manida controversia que manteñen os, os tres concellos dende hai anos, porque por moito que te digas que dende o ano 92 había unha política turística que funcionaba viña, eh, viña a, eh, Santiago a ser o maior polo de atracción. Non, houve tamén moitos anos santos, etc. que fixeron que houve un maior tráfico de pasaseiros. Pero en calquer caso, cando agora que estamos a falar agora, cando toca tempos de crisis e cando topa o reclamo evidentemente, de, su, de turistas ou de pasaseiros, está claro que hai os, os, os concellos tamén queren, en algún momento, facer a súa política, propia política, digamos, de promoción turística. Aquí é verdade que entran despois que cada concello, ou, digamos, un pouco a seu albur, determina unha serie, digamos, de concesión ou de subvencións para atraer a líneas eh, low cost non estaría mal, tendo en conta que houbera unha correlación cos outros aeroportos, de tal forma que non se dupliquen. É que tan absurdo que eh, se contrate ou, digamos, se, eh, mm, se favorezca bolos, eh, vos low cost con Londres desde Coruña e dende Vigo. O xa sea, non ten sentido ningún, por Dios, o que había que fazer a complementar. Se vosted o traído de Londres, pois eu traído de Dinamarca. E está tan sencillo como iso, pero pasan no, no mesmo low cost, como pasan nas liñas de bandeiras. Sí. Tamén as liñas de bandeiras teñen que ter. Non ten sentido a estas alturas que o, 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 primer bo que saia a Madrid saia de Coruña as nove da mañan e de Santiago as nove da mañan. Bueno, iso, eh, quero decir, ahora ben, eh en esa coordinación si sí que ten decisivo a intervención da Ena, que é o único que ten a disposición para establecer, digamos, as frecuencias dos vos, pero despois con respecto ás promocións turísticas moito teñen que ver os concellos, e independentemente de que o fagan ou non o fagan, o que o fagan evidentemente é de forma coordinada, que eso sería de vital, vamos, de senso común. Xa. En algunha cousa concordaba contigo Rafa, me parecía, ¿no? Porque sentías con algunha cuestión, non sei se puntual ou en xeral, con todo o que decía decir, María. decir, iba a decir que empezamos mal porque estuvo absolutamente de acordo co que María Méndez, ¿no? <laughs> <laughs> Entón empezamos, empezamos mal. <laughs> eh, bueno, eu creo que mal, pero bueno, está. Eu quero quero decir que o que min o que máis me sorprende é que ás alturas de maio de 2013 estemos falando dun comité de coordinación ainda a estas alturas, non? cando esta polémica leva en Galicia tantísimo tempo. Eu concordo absolutamente en que tres aeroportos e co investimento que se fixe últimamente en eses tres aeroportos é un absoluto despropósito e máis en, en tempos de crise, porque cando está facendo este investimento xa, xa estábamos metidos en esta propia crise. Por exemplo, máis concretamente falo do aeroporto de Albedro, non? que por decisións do, do ministro Blanco investiuse pois, pues, cantidades inxentes de, de euros cando, cando xa... E o de Santiago? E o de Compostela tamén. Sí, sí, sí. Cantidades inxentes de, in cantidad de euros... Can... Había unha certificación. Sí, e bueno. e de Albedro tamén había unha xustificación. Aunque... Sí, o sí. de Albedro a xustificación que había era que a ver, o se facía ese investimento o se pechaba. Sí, bueno. Pero a... bueno eh, a mí non eh, no me... Mime... Eh, perdón, perdón, só podo facer unha puntualización. Sí. Hai unha xustificación que non é tal porque, eh, en teoría, a ENA O o umbral de rendabilidade para que funcione un aeroporto son 500.000 falando... pasaseiros E en Albedro está a un linde de non cumpriro dende hai anos, ou sexa non é unha cuestión simplemente de que no, no, se pechaba porque no, no, non tiña ampliación, unha cuestión no, de ahí. en ese momento eh, eh No, no, é cuestión de que De ber que está pasaseiros. Rafa. Eu tiven un tiven... acceso a un informe da Unión Europea hai un ano que, que decía que por pura lógica e tendo en conta as distancias entre os aeroportos en Galicia o lógico é que os dous aeroportos que tiñan que funcionar en Galicia eran por este orden Santiago de Compostela e o Porto Eses, eses eran por lógica Os dous aeroportos que tiñan Porque estamos vendo que dende Vigo a Porto Pois pues, a distancia decir, Calquera persoa si, que viva por exemplo No centro de Madrid tardar Tarda aeroporto de Barajas Bastante máis que calquera persoa Que vaya dende Vigo a, a Porto a tomar un voo E a distancia no 2013 Mídese en tempo, non en quilómetro no Non é está claro Hai cousas que non son lógicas Como por exemplo a subvención que facía o Concello da Coruña a liñas para ir para viaxar a, Londres que lle costaban 40 euros por cada viaxeiro que iba son cosas que non, que non son lógicas e despois hai persoas dirigentes da asociación de... os de Vigo chegaban hasta 60 e tantos euros si, sí, bueno, eu teño o dato concreto de a Coruña que eran 40, o cual me parece un absoluto mientras despropósito que, mientras, mientras que, os de aquí eran cero non sei como... e despois o, o problema máis grave é que no, evidentemente non hai vontade política atopámonos pois con xente que eu creo que tenga a mellor vontade como o caso do conselleiro Hernández que o mellor tamén por postularse un pouco xa como candidato á alcaldía de Compostela por o Partido Popular, pois está tomando posicións a ese respecto. Mira pero que nos di Rafa. Pero ¿verdad? logo hai... hai Eu eh, tamén estou de acordo. Claro, pero logo hai actitudes <laughs> absolutamente, eh, de un punto de vista político, impresentables, como as de Abel Caballero, unha vez máis, porque para min, como sabe, dese con moito unha das persoas un dos peores alcaldes da historia de Galicia para mí, sobre todo, lóxicamente, para a cidade de Vigo, Eh, que eu creo que non lle fan ningún ben a esa cidade, moitísimo menos a Galicia polos pois por practicar un populismo que eu creo que en estes tempos ten que estar superado. Por lo tanto, coordinación, mm. si. Sí. Eh que tiña que xa está máis que coordinado hai moito tempo tamén, que hai vontade política, eu teño as miñas dúbidas. Mm -hmm. ah. Eu sigo sigo insistiendo en que eh vamos a ver. Eh aquí hubo, aquí hombre, miradale, aquí, eh, aquí hubo unha política turística, porque cuidado, es, estamos falando de descenso de vida a Galicia ao marxen de que funcionen os tres aeroportos É dicir, que o descenso... O do, no... 2012 houve un 10% menos de visitantes. De, de visitantes. En... En... Sí, de visitantes sí, creo que estamos en, en 2.194.000 ou algo así. Eh, aquí estamos empezando a padecer unha falta de, politi... de, de política turística porque aquí na época de... hai que reconocerlo, na época de Fraga que algo con sabía de eso, que algo sabía de eso <laughs> sí. algo de e a política turística de Galicia foi unha política turística boa. e a política que se fixo no Concello de Santiago en perfecta coordinación coas políticas de da, da Xunta foi Una política boa e inteligente. Eran outros tempos. Era no, no, no solo eran outros tempos, eran outros bueno, tempos e eran outra no, e no, no, eran outros no, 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 tempos bueno. y eran otra gente, María. Bueno, sí. Vamos a lo que vamos. Vale. Ahora mismo no Concello de Santiago non hai política turística. Bueno, eh É eh, sí. dicir, que no, aquí en Santiago de Compostela tivemos unha gran sorte de ter un concellal de turismo como Pancho Cantela, que eran unos tipos, eh unas persoas que máis sabe de turismo. Pero de estás, este país. Estás, Mira, estás eh, levando o debate a Danero. Non, non, é que Pancho Candela é que Pancho Candela é a persoa bueno, sí. que abre a porta aos los bolos de low cost. Ciudad, eh, e é Santiago de Compostela quien abre a porta e as compañías e está con de... o sea, pero ese, de... sí. que María de Ocho compañía... antes un, dato sí. absolutamente demoledor non é lógico que as 9 no da la mañana sabe, un, un bo cara a Madrid desde, desde Compostela e outro desde la Coruña existe ¿sí? O sea, pero, pero, practiquemos no, no. a lógica pero, practiquemos eh, a lógica pero, a lógica, pero, pero a, vos, es, bo, ese, ese dato é demoledor pero é anecdótico Rafa. no, pero porque marca marca unha tendencia no, no, no está, porque marca marca una tendencia pero remata de falar perozo pero ese dato fala, sabemos que salen, non mm. fala de vos que entra. estamos falando de sí. vos con Madrid, eh, e non sí. estamos falando con vos internacionais que traen eh xente. E sabemos que os vos e que o turismo mm, nacional é o turismo que está mais, eh con, mais, con que está tendo máis problemas para vir a Galicia, e para moverse por la cuestión económica. Sí. Pero sabemos que hai alemáns, franceses, uh -huh. eh, eh daneses que aínda se permiten facer turismo e vir. E ese turismo non se está atraendo entre outras cosas, por unha incapacidade dos políticos que temos agora mesmo prácticamente aos tres niveis. Mira, A ver, eh, María. eh con respecto ás inversións que falaban antes eh, Perozo que eran moi necesarias, hai un dato que é bastante esclarecedor. Mira, eh no ano 2007 os tres aeroportos galegos tiñan un 117% máis eh de viaxeiros, de tráfico de viaxeiros que o Porto. O 2012, o Porto tuvo un 60% máis de, de que os tres aeroportos galegos, sin o volumen de inversións que acabaron os tres terminais eh, galegas. Porto, quero decir, o Porto fixo quero decir, unha gran inversión no, sí, sí, en dúas pero, en dúas cuestións. Sí, sí, no, no, fixo unha gran inversión no aeroporto e fixo unha gran inversión en, gran inversión pero no, no en na, política de difusión. Pero o sea, non ten nada, no, eh, bocha, bocha da, en bocha, de máis aí, bocha, bocha, no, y, no, no, y no, y bueno, bueno, a ver, no, cosa, no, no, pero, a ver, o sea, en a ver que no, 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 de no, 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 Además hai outra cousa, o 60% dos dos dos, dos eh, pasaseiros que van ao Porto proceden de low cost. Ou sea, non é o problema o low cost. O problema é, evidentemente, que os, eh, aparte que evidentemente hai que hacer, facer unha política para traer maior número de turistas, etc, etc, que iso é necesario, tamén é certo que a economía, en fin, é, bastante máis complexa que antes, Rematamos mañana. pero o que si sí é verdade é que a coordinación entre os tres aeropuertos ou sacada ou evidentemente vai haber unha merma de tráfico, pero en todos eles. Sabes cal foi a, a, gran, a gran achega que, que fixo onte o alcalde, o alcalde de Vigo para solucionar esta esta tema aeroportera en Galicia pedirlle a Portugal directamente mm -hmm. que por favor que quita a subvencións ao aeroporto de de Oporto. Mm -hmm. Entón estamos en ese nivel político de dirixentes que fan ese tipo de pero, de peticións pero sí, pero absurdas. Ver, Rafa, eu imaxino me examinar... na Corte de Portugal escoitando mm -hmm. escoitando esta petición, escoitos sorrisos dende que non? Mm -hmm. Ese é o alcalde que teñen en Vigo, pues, Pero é igual, bien. pero o alcalde que teñen, rave, eh, igual, o alcalde, o alcalde que teñen en Coruña de cousa a dar cartos para as vos de, de, de coso, un non, non o, non, o leves, non, non o leves no, o, no, no. o tema o sea, es que partidario non o levo o tema partidario que lado outro eu, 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 ningún, eu, te digo é, eh, que el gran problema agora mesmo non é si, ni siquiera un problema partidario o gran problema dos tres, de, de, dos tres aeroportos é unha falta absoluta de política industrial e, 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 e turística. É eh, unha falta de visión senera. Unha falta total é eh, unha de fa, política. É eh, unha falta de, de, visión de, de, decir, de, de, tí, de, de, de dís, país. Cando dís eh, a dirigentes, eh, no, de Brux a dirigentes de europeos mm. en Bruselas, mm. que en Galicia, en unha distancia de 120 km, hai tres aeroportos pero pero non, é que, non é que prácticamente ver, os mesmos. Que distancia hai entre os tres aeroportos de Londres, por Deus? E funciona. Pero, ver, bueno, eu creo que eu creo que, que non podes facer esa ¿qué comparación. Qué tendo en conta o ratio, absurda, ratio, no, ratio no, de que hai por no, aeroporto. é como se me dis que na é como se me que só pode haber unha aeroporto de México, claro, Bueno, está interesante, é divertido, pero ímos facer unha cousa. o problema non é de distancia, o problema é Se me dis, por exemplo, en Lalín, pois podía entender. Claro, sí, sí. Ainda que, pero... Ainda que, pero, eu digo, eu sempre digo, non no dice, fale no de problema, dice, no Non fale de no. sabes, porque non se vos entende. A ver, Rafa, frases moi curtas, eh. A, a, a nivel anécdota, a ministra, a actual ministra de de obras públicas Ana Pastor que a Lín teña aeroporto porque dende a Lín ata o aeroporto de Compostela tardamos 25 30 minutos claro. e volvo a decir que a distancia de Doxe mides en tempo non en kilómetros E ti sabes que no, a xente de Vigo e da zona de Vigo va a coller os, os vos a Madrid ao Porto? a Madrid por moitísima, eu coñeco moitísimo, pero por que? Pero por que? Porque resulta que Iberia Iberia e si se fai o traslado dende Santiago Te cuesta a mí 600 300 euros el el, el y de volta e o soporte te cuesta 125. Por de yo te teu compañeiro de partido Bel Caballero. No no, si es que no, no, pero si é que non é unha cuestión de Bel bueno, Caballero, é o sea, es unha cuestión, é unha cuestión, temos compañía, temos hoxe moitos temas. Porque a lo mellor a, a ver, Caballero non ten forza ver, para es, hacer eso, pero des, debería tenlo, falar... debería tenlo o goberno de Madrid e debería terlo o goberno pero de Goberna. Prefiro falar dos sobres porque manche manchar a bronca, Rafa que falar dos sobres, dos sobresoldos. No, no, non é que queira E outros asuntos que temos para segunda parte da tertulia, así que facemos un pequeno descanso e a volta, bueno, pues, todas as cuestións que son hoxe noticia.